moción da Asociación de Vecinos polas amenazas de Dani Rodas ao secretario xeral do MAR. Asociación de Vecinos Sorredondo Marúa, A Bouza Quintena, Broullón, O Porto, Samarto Lameu, As Pajonas, a Parroquia de Nomaio, ao amparo do disposto nos artículos 91.4 e 97 do Reglamento da Organización e réxime xurídico das entidades locais, presentan do Pleno da Corporación Municipal esta moción. O Parlamento de Galicia é a primeira institución da nosa comunidade autónoma e, como tal, os deputados e deputadas que o constitúen deben dar exemplo co seu proceder e servir de espello ante os cidadáns aos que representan. Sen embargo, o pasado 18 de febreiro, nunha comisión do Parlamento de Galicia, o deputado do Bloque Nacionalista Galego, Daniel Rodas Chapela, referiuse coas seguintes palabras ao secretario xeral do MAR, Juan Carlos Maneiro Cadío. Había que matar a paus e habería que correr. E repito, estas son as palabras, había que matar a paus e habería que correr, que o deputado Moañés dixo nunha comisión e que saíron publicadas en todos os medios de comunicación, dando unha imaxe dos veciños de Moaña hostil e conflictiva, que non é real, por moito que despois as retirara e dixera que estaba nun ambiente distendido e coloquial, como se o señor Rodas estivera no bar da esquina en lugar de estar nunha comisión parlamentaria. As asociacións democráticas defendemos a dignidade de todas as persoas, con independencia da súa orixe, condición ou ideoloxía, así como o pluralismo político e a liberdade de expresión, sempre dentro do respeto aos dereitos dos demais. Sen embargo, as anteriores declaracións dun claro carácter ofensivo e intimidador van na liña justamente contraria, afondan no descrédito da clase política e o consecuente distanciamento coa cidadanía. Aínda que non nos temos que ir ao Parlamento, cando nos últimos plenos aquí no Concello de Moaña observamos como o señor Millán profire insultos contra os veciños e os membros da corporación. Ao deputado autonómico, o único que lle preocupa nestes momentos é apoiar a un partido non demócrata para ir xuntos ás eleccións europeas, como un partido Vamos a votar aquí. pero sen nomear a BIL, organización que non condena a violencia etarra e hai membros do seu propio partido que non son partidarios desta coalición. O deputado, coas súas actuacións tanto en prensa como no Parlamento de Galicia, nos demostra a súa mala fe. Como representantes de colectivos moañeses, nos sentimos gravemente ofendidos polo descrédito dun deputado moañés que foi elegido cos votos dos moañeses e as moañesas. Por todo o anterior, as asociacións de veciños nombradas anteriormente no Concello de Moaña eleva ao pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, manifestamos o noso rexeitamento a todo tipo de actitudes ou declaracións descualificadoras e intimidatorias, e en particular as levadas a cabo no Parlamento de Galicia polo deputado do Bloque Nacionalista Galego, Daniel Rodas Chapela, contra o secretario xeral do MAR. Segundo, instar os deputados e deputadas do Parlamento de Galicia a ser dignos representantes dos cidadáns e co seu comportamento se representa a sociedade, exercendo as súas funcións en defensa do interese supremo de Galicia. Terceiro, instar o BNG a condenar públicamente o inaceptable e digno comportamento do deputado Daniel Rodas Chapela co secretario xeral do MAR. E por último, dar traslado dos presentes acordos aos grupos parlamentarios no Parlamento de Galicia. Moitas Ten a palabra pedida neste punto José Carreiro. Gracias, señor alcalde, porque polo menos usted dá a palabra aos vecinos de Moaña, non como outros que na legislatura anterior me negaron a palabra por 4 ou 5 veces. Esa é a democracia de algúns que dicen que ten. Como todos é sabido, en 8 anos de legislatura non han hecho nada, ya que las obras importantes
Unha na de subestación eléctrica de Trigas, que o cual lle quero recordar eu facer memoria algúns antiplanos que había escondidos, e levou 4 anos, ou 3 anos e pico, ocultándonos que tiñan planos e a documentación de subestación. Cando que os mulleres que non me deixen nada, ni me dixeste de nada, 2015 traballamos. Tuvieron dúas ideas, unha era da subestación eléctrica de Trigas, ao lado del cementerio, e el señor Roda dijo que en algún sitio hai que hacerla. Querían hacer un cementerio para vivos y gracias a ustedes su partido no lo consiguieron. Pero sí consiguieron hacer un campo de fútbol en el Casado. ¿A qué precio? ¿Y por qué ese precio? Un año antes de comprar el terreno, el Concello me vendían a mí en ese sitio sobre 2.000 metros a 9 euros el metro. A 9 euros el metro. Eso que no valía para nada, pero bueno. Eso lo quiso, probablemente. ¿A cómo lo pagó el gobierno anterior? Según me dijeron, sobre 60 euros, no sé, más o menos. 60 euros el metro. Por lo que yo he oído, muchos salvaron lo que es. Que yo, la mayoría parte de ese terreno pertenecía a la familia del concejal de Medio Ambiente del gobierno anterior. Si eso es cierto, esto tiene un nombre. Y hay que denunciar. Y como dicen por ahí, paremos o saqueo. Eso es una bonita frase. Hay que parar o saqueo. ¿Dónde está la democracia? Estas personas la conocen. Yo respeto todas las ideas. Pero cuando un partido político cojo como socio a otro partido llamado Bildu, que no respeta la democracia, pero sí respeta la dictadura, cuando murió el presidente venezolano, el alcalde de San Sebastián, ha puesto la bandera de Astra. Muere el ex primer presidente de esta democracia española y se niega a poner la bandera. Eso define mucho la democracia de unos y de otros. También supieron gestionar muy bien el Concello. Por ejemplo, fueron de excursión a Santiago con dinero del contribuyente. No sé si lo han devuelto o no, ni cuántas veces lo hicieron. Y es que gestionaron también el pueblo, que lo dejaron hipotecado en 19 millones, donde una parte de ese dinero es de lo que recaudaron con el impuesto de la basura, que lo gastaron. No les preocupaba nada la hipoteca, y como dicen por ahí, paremos un saqueo. Gracias. Tenga otra palabra que diga, Luis Carlos Samuel. Cerro que os puxaron.
A ver, eu venho aquí simplemente a hacer unha pregunta que vai dirigida ao Bloque Nacionalista Galego. As últimas declaracións de Daniel Rodas na prensa, así como se publicou que o polígono industrial iba a ir para diante, sale dicindo unhas cousas en contra do polígono. Non acabo de entender se iso é unha opinión personal de Daniel Rodas ou esa é a posición do BNG de Moaña. É o que me gustaría me aclarar, que me aclarase o señor Millán, dado que, mentras ele estuvo gobernando, sempre nos dixo que apoyaron o polígono, hasta se chegou a firmar un convenio urbanístico, o señor Millán, novo, porque decía, e con usted tamén, porque usted dixo que o anterior non era válido. E usted ten un acuerdo urbanístico firmado con a Agrupación de Interés Económico Político Industrial de Moaña. E non fai falta decir que non, porque é certo, e foi firmado no ano 2010. Ou 2000, vale? E por que dice usted ahora que non? Porque que era solo porque estaban aí no goberno, necesitaban que apoyara a todo o mundo, entonces, vale, todo muy bonito, sí, así entendemos ahora un pouco, si é que é así como usted está dicindo ahora, o por que ese polígono industrial nunca foi metido dentro da memoria como Dios manda. Sí, nada máis que iba mencionado, que iso é o que se fala sempre. O que lle digo, Millán, é así. O que eu sempre descontei é a realidade. Claro, trate de explicamos, esa é a posición do BNG de Moaña. Sí, perfecto. Por favor, paso de la palabra dos grupos políticos. Sí. Muy brevemente, a miña intención... Por favor. A miña intención era non intervir, ou negar non intervir neste punto, primeiro porque, en xeral, respectemos as asociacións de veciños e moi libremente poden opinar do que queiran. O regulamento do Concello de Moaña que aprobou este grupo político, xuntamente co PSOE, con Inmo no seu momento, é certo, permítelles estas cousas, facer estas cousas. Non hai ningún concello que goberne o Partido Popular onde se poidan facer estas cousas. Naturalmente, e mexar fora do texto, consideramos que se utilice o salón de plenos para unha cuestión deste tipo. De todos modos, tamén o pensaremos, e igual vimos calquera día a solicitar a declaración de persoa non grata para a concelleira do Mar ou para o delegado do goberno en Galicia, os que mallaron sobre os traballadores do cerco non foron insultantes nin pediron desculpas, simplemente facían o que pensaban que debían facer. Eles poden facelo, pero o BNG non ten por que sentirse nin aludido polas opinións. Nin aludidos nos sentimos. O deputado está facendo, o noso xuicio, un papel extraordinario. Dos 5.000. Que fixo el alá? Un papel... 5.000. Que fixo 6 anos o alá? 5.000 iniciativas acabará tendo, sí. Como supoñemos que aínda, a pesar do que opinen outros, vai votar esta temporada 4 anos máis, e posiblemente outros 4 máis, terá moita ocasión de superar as 4.000, as 5.000 iniciativas, as 5.000 propostas e as 5.000 reunións. 5.000 tamén foron os que lle zoscaron, os que mandaba o can de presa do delegado do goberno en Galicia, que non pediu despois para nada desculpas polo que fixera, se non pediu. De todos modos, sí que hai unha cousa, a non se supáxanos rozando, únicamente queremos facer que conste na acta a felicitación do BNG de Moaña ao excelente traballo que incluso é recoñecido polos outros grupos da Cámara do concelleiro Daniel Rodas nestes poucos meses que leva en Santiago. Recoñécenllo o sector, recoñécenllo os outros partidos políticos e, naturalmente, nós que sabemos como é, como traballa con el, como traballamos con el, temos que recoñecerllo de igual maneira. Se pedín a palabra foi por dúas razóns.
primeiro, para que conste literalmente, as gravísimas acusacións que fixo o penúltimo interviniente contra un deputado. As gravísimas acusacións. Por se ese deputado considera que son calumniosas e debe leválas ao xulgado. Por se quere facelo. O mellor non quere, cousa dele. Pero estamos falando de cousas moi serias e moi graves. E esa mesma sinvergüenzada, que é o mesmo do que antes falei, hai quen crava o coitelo pola espalda, hai quen te machaca, te pisa, te bota polo barro, quer destrozarche a casa, a ti mesmo e a familia, é esa maneira de falar, e de dicir falsidades. Que conste tamén que esa mesma acusación foi levada por un veciño infractor urbanístico, condenado polo xulgado. Foi levada ao xulgado esa mesma acusación, amenazando. O que faltaba. Foi examinada por xuiz que solicitou no seu momento informes administrativos e técnicos e ao final tirouse a papeleira. O que opine aquel señor do pelo blanco a nos traenos sen cuidado, pero que non se pode inxuriar, calumniar e pasar a persoas polo barro como el pretende. É o que fixo. Por lo tanto, que conste iso literalmente na acta, por se o aludido ten intencións de defender o seu nome e o seu honor. A condena, desde logo, desde o punto de vista político e personal, a ese tipo de insinuacións está, por parte do BNG, está aí. Cando se quere levar a unha persoa polo barro, destrozarlle a casa e a familia, dicir que é un ladrón, non basta con dicilo e escribilo polas esquinas. Hai que demostralo. Para ustedes, polo visto, vale todo. Pero iso son cousas moi graves. Que, desde logo, esta organización política na que me honro en militar nunca fará nin compartirá con ningún de ustedes, nin políticos, nin ser políticos. Por moi detestable que sexa a súa vida persoal e por moi demostrable que sexa. Detestable e demostrable. Pero non o facemos, porque volvo a repetir, do portal da porta da casa para dentro, a súa vida é súa. E os seus cargos públicos están suxeitos en todo momento a control. Pero non intenten manchar o que non ten mancha. Non chuspan tan alto, que quen chuspe moi alto cae entre os ollos. É o que lles pasa. Cae entre os ollos. E por último, señor Alves, o BNG, e repito a que conste, está totalmente en contra dese polígono industrial nese lugar. Totalmente en contra. Non ten por que volver a preguntalo, nin sementar dúbidas. E agora, a partir de aí, vayan ustedes e díganlo a quen queiran. Estamos en contra dun polígono industrial que non ten terrenos. Non ten terrenos. Están a ver como machacan a quen os ten para que os den. Non ten terrenos. En segundo lugar, un polígono industrial que na súa ubicación inicial foi 2 veces rechazado pola Xunta. Na exposición do plan xeral do ano 2008 e na definitiva do ano 2011. Nun caso gobernando BNG-PSOE e no outro caso gobernando o PP. Non sei se estaba incluso o señor co que se reuniu usted outro día. Creo que sí, que era daquela xa conselleiro. Pois el firmou dicindo que aí non se pode facer un polígono industrial. E ustedes R que R. Pero digo máis.
todos e cada un dos informes sectoriais que se emitiron a raíz do proxecto e do plan foron en contra. Non hai ni un que deixe unha sombra de favor. E máis, cando con esa mesma dúbida que intentou sementar Alves neste momento, no ano 2008, nos dixeron que non defenderamos suficientemente o proxecto, dixémoslle, moi ben, de acordo, igual non somos suficientemente defensores. Defendan ustedes. Contraten un equipo que lles prepare planos, memorias, justificación ambiental, descripción de proxecto e o Concello, ao Pleno da Corporación, limitarase a validalo e a introducilo no expediente do Plan Xeral. Unha actitude incluso un pouco irregular na tramitación dun Plan Xeral, pero para evitar toda suspicacia encargaron, efectivamente pola súa conta e gastando os seus cartos, ese estudio que ademais é un estudio serio, teño que dicilo, porque a consultora que o fixo é honesta, pero tan honesta é que a pesar de que lle pagaban os interesados, non lle quedou máis remedio de que dicir que aquela ubicación, primeiro, era case disparatada, que desde o punto de vista da paisaxe, da natureza, era agresiva, tremendamente agresiva, distribuído por zonas, pero tremendamente agresiva, e que aí están os caudais de auga, a metade dos caudais de auga de Moaña. Digo así, colla iso, que o ten, supone que estaba en Secretaría. Outra vez non é así. A consultora non dixo eso en ningún momento. No, nada do que dixen é verdad. Nin o PSOE, BNG ou a Dirección Xeral de Urbanismo informou en contra radicalmente, nin a Secretaría Xeral de Urbanismo, gobernando o PP, dictaminou en contra totalmente, nin a comunidade de propietarios dos Montes de Moaña dixo que aquel acordo entre vostedes era un fraude, que non estaban de acordo con el e que era considerado nulo. Tampouco dixeron iso, tampouco iso é verdad. E o único que é verdad é o que vostedes teñen na cabeza. Levan con iso 13 anos e van votar 13. Eu creo que vai vivir antes o ser humano en Marte, e isto sí que é unha opinión discutible, instalarse definitivamente a vivir no planeta Marte antes de que vostedes poidan desenvolver un metro cuadrado dese espacio onde inicialmente pretendían facer o polígono. Estou por apostarlo, e que esteamos aquí, usted máis eu, para poder cobrar un deles a aposta. Animos porque creo que hai un timo famoso, un fraude moi famoso por internet, que resulta bastante barato, en que lle ofrecen a vostede unha viaxe a Marte e lle ofrecen terrenos ali tamén para cultivar. O mellor, en Marte poden encontrar o sitio ideal para facer ese fantástico polígono industrial. Pero, mentres tanto... Vamos a tomar nota. Pois inténteno. Eu creo que é máis fiable co que están vostedes empecinados en facer. Que o BNG estiva a favor. O BNG estaba a favor e sigue estando dun plan xeral de ordenación municipal. Do que non está a favor este alcalde, nin este goberno municipal. O que está este goberno municipal e este alcalde a favor é de irlle pasando a manciña polo lombo a uns e a outros, a ver se o que non se pode arreglar cara a cara yo arreglan por detrás dos despachos. O que a Secretaría Xeral de Urbanismo informa negativamente e exclúe totalmente, o que a Dirección Xeral de Montes no seu momento excluiu totalmente, a ver se este que é o noso amigo é dos nosos non lo arregla. Mire, díganllo a quen lles parece, convenzan a quen lles dea a gana, o mellor convéncenos. De feito, levan 13 anos convencéndonos e haberá moitos que sigan convencéndonos, haberá moitos, non o dubido, pero volvo a repetirlle o mesmo. A lei, aínda que non exactamente para todos, é case igual para todos. É dura.
Para algúns é máis dura, para outros menos. Pero é que a súa proposta é que non hai por onde collela desde o punto de vista legal. Efectivamente, abrímoslle todas as portas. E parece mentira que dubide de que os axudamos. Pero o BNG non foi nunca defensor desa proposta, nunca o foi, e, desde logo, agora está totalmente en contra. E non ten por que preguntalo. Presentamos unha moción hai 2 anos sobre ese asunto. Presentámola aquí e dixemos isto mismo. Poden... Sí, pero... Volvendo ao que estábamos, que era o tema da moción, no que se pedía, neste caso, un rexeitamento ás palabras de Dani Rodas, claro, consideramos que son desafortunadas, pero mesmo consideramos que son desafortunadas juntarse 3 anos despois de que estes señores estén gobernando simplemente para reclamar isto. Creo que nas vosas zonas haberá mocións que presentar e reclamacións que facer aquí ao Concello e non simplemente vir aquí a desacreditar unhas palabras que el mismo retirou na propia comisión. Declaracións deste tipo hai de casi todos os partidos e non miro o mismo interés en traer. Debía facer un listado e traelas aquí a este chisme. E ao mesmo tempo tamén lle digo que cando vostede fala de Bildu, pese a quen lle pese, e o mismo o Partido Popular ten maioría absoluta no goberno do Estado, se considera que Bildu é un partido antidemocrático que é ilegal, ten que presentar este escrito noutro sitio que a veces son capaces de ilegalizarlo, non é o considero. Por muy descendida que fuese la conversación que estuviese haciendo. En un momento se juzgó si está haciendo bien el trabajo, no solo sus palabras, fuera de lugar en ese momento. Alcalde, un segundo. Maica, todos sabemos de que estamos falando. Vos sabedes de que estamos falando, o alcalde sabe do que estamos falando, os grupos da oposición saben de que estamos falando. Non tedes que dar explicación de ninguna, vale? Que ao mellor non saben de que estiveron falando ou onde firmaron o que ixía facer coa firma e algúns veciños que están representados nesas asociacións ou se sinten representados nesas asociacións. Pero ese, xa sabemos, son problemas de comunicación. Gustaría mejorar a conselleira do PSOE que non xulgamos que iso era o traballo feito por Daniel Rodas, que non entramos a valorar, e sobre os outros diputados resulta que non son de Moaña. Entón, nos consideramos que esas formas ou tal non debe ir asociado co povo de Moaña. É o único que xulgamos e nada máis. E independientemente de que o señor Rodas fora do PP, do BNG ou do PSOE, non hubiéramos presentado esta moción polas súas palabras. Son unha notiña, non chega a unha liña. Votos en contra. Queda sancionada positivamente a actitude de Daniel Rodas.